A poucas semanas para que chegue o inverno e co frío visitándonos de cando en vez, é o momento de preparar o noso fogar. O obxectivo é dobre, quentar a casa e aforrar en custos. Un punto básico co que comezar é un bo illamento. El aislamiento evidentemente es algo muy importante en una vivienda. Se ti non tes a vivenda aillada, o que vai pasar é que aproximadamente 2 horas, se ti non tes a calefacción posta, pois en un par de horas vaiche baixar desos 20 a uns 15 no inverno, ou 14. É quizáis unha forma invisible de perder a calor, pero por moito que quentemos o noso fogar, se non está ben illado, imos perder tanto temperatura como cartos. Ao final, se ti tes a vivenda aislada, podes conseguir máis dun 50% do ahorro energético solo aislando que ven sendo fachada e cubiertas. Aínda que a nosa non sexa unha casa de nova construción, calquera é un bon momento para illar, algo que en algúns casos incluso podemos conseguir sen ningún tipo de obra. Chamamos incluso un traballo sin obras porque é rápido, é limpio e é moi eficaz. Non temos que andar a romper nada, non temos que andar a montar, desmontar, incomodar ao cliente, é dicir, son obras que incluso se poden facer en un día. Unha vez que temos a vivenda ben illada, evitando fugas invisibles da calor, é o momento de poñer a punto o sistema de calefacción que teñamos. As caldeiras de gasóleo ou gas precisan mantemento unha vez ao ano. Limpar a caldeira é necesario non só por unha maior eficiencia, senón tamén por seguridade. Investimos tanto en aforro, en gas, ter unha caldeira limpia sempre vai consumir menos que unha caldeira sucia. Gañamos en seguridade, podemos vivir máis tranquilos sabendo que un aparato que queima gas e temos presión de auga dentro o temos controlado, o temos revisado, non vai pasar nada. Unha caldeira limpa fronte a unha caldeira sucia pode supoñer un aforro dun 30%. Ese aforro pode ser aínda maior con pequenos xestos como purgar os radiadores ou buscar a temperatura ideal. O recomendable é non superar os 19 graus, aínda que teñamos que poñer algunha peza de abrigo, e apagar a calefacción cando non esteamos na casa ou pola noite. Tamén é importante adaptar a temperatura a cada estancia. E o único que sí poderíamos facer é colocar nos radiadores, non termostatos individualizados en cada estancia, sino dentro do propio radiador colocar unhas valvuliñas que se chaman válvulas termostáticas, que aí sí decidimos un pouquiño o calor que quero que emita ese radiador. Outra fonte de calor, a máis tradicional, son as cociñas de leña. Tamén elas precisan mantemento para dar un bo servizo durante o inverno. É moi importante porque aparte de provocar un incendio, ou non limpialas, se provoca un incendio, vai tirar moito mellor e vai dar moito máis calor. Co fume non colles os tropiezos no hollín. A de desenfeluxador non é unha das profesións que máis abondan, por iso é importante non esperar o propio inverno para limpar a sucidade que se acumula nas cociñas e chimineas. Depende do uso, estou recomendando mínimo 2 anos. A savia que ten a leña dentro, entón vaise pegando, é como unha especie de grasa, e vai tupindo. Unha vez que tupa, xa non vai, pois hai moito monóxido de carbono. Aínda que as cociñas de leña volven estar de moda, a enerxía renovable que se está impoñendo para quentar toda a casa é a bomba de calor de xeotermia ou aerotermia. Hoy en día, sin duda alguna, las bombas de calor es lo que más se está instalando en obras nuevas, ¿no? Preséntase como unha alternativa fronte aos pellets, aínda que máis cara a curto prazo. Máis que nada sumado non só o rendemento, que pode ser dun 300 ou 400% superior, senón que a longo prazo o mantemento non só preventivo, senón correctivo tamén é maior, mínimo de un 40 ou un 50% máis no aforro enerxético, na factura, digamos, do que ven sendo o combustible. Sexa como sexa a forma que teñamos de quentar a casa, o mantemento, o illamento e unha axeitada ventilación renovando o aire sen perder calor son aspectos comuns a ter en conta para non pasar frío no inverno. No, non podemos.